adiante, bos días. Hola, bos días de novo. Pois nos na recta final do programa seguimos con propostas, con alternativas para disfrutar deste verano. E a de hoxe é original e fresca, está ademais a moi pouquiño de Santiago. Chegas enseguida e mirade o entorno natural, que é maravilloso. Estamos na praia fluvial de Tapia. Hola, bo día. Hola, boas, que tal? Contádenos, por que vienes aquí a Tapia? Que é o que ofrecen aquí? Que se fai nesta praia fluvial? Home, está cerca de Santiago, ainda de que se ven conducindo Denis, tardas un montón, porque o pobre ainda ten o carné, debe levar 2 L's, porque, pipa, casi nos matamos. Pero bueno. Tamén para descansar un pouco dos estudios, ainda que estamos en exames, para poder pasar un rato por a cidade. Está ben, non? Porque está moi cerca de Santiago, para refrescarse aquí, porque ti xe te bañaches. Como está a auga? Bueno, está un pouco fría así ao principio, pero despois vas acostumbrando e se está ben. Ti me comentabas aí nada que hai moi pouquiño, non? Que é a primeira vez que ves. Por que te chegaches aquí a Tapia? Quen te recomendou? Os compañeros cos que vin xa viñeron máis veces e dixeronme onde de vir hasta aquí e como nunca vira a esta praia fluvial, parecía unha boa idea. E contame a min, como te venderon? Que te dixeron de Tapia? Pois que está, ainda que dixeronme que pola mañana había moita xente, que pola tarde que sí que se enchía máis o recinto, pero que estaba moi ben, que era unha zona moi bonita e que o alma estaba moi boa. Aparte aquí tamén podes estudiar, ainda que non sei se traería desos libros. Sí, bueno, un compañero noso sí que trouxe os apuntes, pero aquí non se ven a estudiar, que para estudiar está a biblioteca. Pois polo que estive vendo, estivechedes aquí xogando fútbol, bañándovos, cando vos achegades aquí á praia. Bueno, vimos a eso, a pasalo ben, a ver se digamos con algunha rapaza e esas cousas. Yo un consello pos nenos, non salte desde aquí, que isto pasoume por facer o gañán, en plan, saltei hacia abaixo e rompín o brazo, pero bueno. Pois aí iso pasouche aquí. Sí, pero bueno, para que os nenos que teñan cuidado, que non sigan o meu mal exemplo, porque ahora menudo brao que non vou pasar, pero bueno. Agora non te podes bañar durante un chisco de tempo, non a remollo xo. Pero claro, non me podo bañar moito, pero bueno. Bueno, pois que o pasedes moi ben, que disfrutedes do resto do día aquí en Tapia. Vale, graciñas. Hasta logo. Hasta logo. Bueno, pois xa ven, era o que dicían eles pola mañá.